A plataforma Stopdes e Oficiamentos Barbanza agradece a doazón realizada pola firma castelá-leonesa Iberomax, que ven de facerlle entrega de máis de 20.000 mascarillas cirúrxicas. A entidade xa comezou co seu reparto entre as diferentes familias máis necesitadas do municipio e tamén da comarca, así como con entidades sociais. Había sugerencias de moitas familias que é un engorro e un gasto enorme, para algunhas que apenas teñen ingresos, como 400 e pico de euros e así, a utilización de mascarillas, ademais é obrigatorio. Entón pusemos en contacto con varias empresas e unha delas, concretamente de Burgos, Iberomax, colaborou cunha donación importante de 20.000 mascarillas higiénicas que procedemos ao reparto entre esas familias que conocemos. A través das redes sociales pusemos información para se hai familias que as necesiten, e incluso a través de entidades sociales da comarca. Esta é a primeira vez que a plataforma recibe unha doazón deste tipo. Aínda así, son moitas empresas as que colaboran nestes momentos de dificultade coa entidade para facer fronte aos problemas daquelas persoas que máis o necesitan. Agora están colaborando tamén unha empresa de restauración na Bisbarra con unha serie de menús solidarios, comida que sobrante, que en vez de tirala á basura, lógicamente, nos la entregan a nós e nos chamamos ao número de familias unha comida que manden e as damos e as levan directamente para a casa. O do restaurante non lo trae, saen en tuppers e nos facemos de intermediarios, dándolle directamente á familia, o leva e isto.